Era unha tarde calquera na vila. A xente ía e viña da praza ao parque, do parque á tenda e de aquí para alá. Pero na praza da aldea sempre estaba Balbina, sentada no seu banco. Era unha figura constante, como as pedras vellas que ninguén mira, pero polas que toda a xente pasa. Mira, alí está outra vez, sempre coa súa cara de misterio. Bueno, ella é parte do mobiliario urbano. Seguro que fala con pantasmas. Ou garda un tesouro agochado. Venga, xa tira pa diante. Sinto que esta muller sempre quere contar algo. Xa, pero hoxe en día quen ten tempo para vellas historias? Eu algún día querería escoitala. En verdad Balbina nunca di ná. Meu pai contoume que outro día viñeron uns rapaz a falar con ela a gravala, non sei. Mira, aí está, sempre tan misteriosa. Quizais sabe algo interesante. Pouca xente prestaba atención ao que Balbina facía ou deixaba de facer no seu rincón da praza. Pero mentres as rapazas pasaban, o pasado e o presente parecían entrelazarse na figura da vella sentada no banco. Di meu avó que antes cantaba, pero agora xa non di nada de nada. Ai, pero mira como observa todo. Quizais está esperando por algo ou alguén. Pois o outro día debo contar con eses que viñeron. Hola, ti sabes estar? Contoume meu pai. Mirade, que é iso de aí? Parece un metal vello, non? É unha ferreña, pero está aluxada polo tempo e ten terra que parece da eira. Quizá é de alguna fantasma. Ai, Xoán, sempre cas túas parvadas. Quizais alguén o perdeu hai moito tempo. Pois a min dáme arrepío, sabe que pasou coa pandeireta que a levaba? Parece un tesouro. Podemos levala? Que foi iso? Investigaremos. Quen vén comigo? Sei que ves as fantasmas. Que dis? Ti o bichos? Eu paso. Eu tamén teño que marchar. Mañá cóntasnos se tal. Mellor, investigaremos nós. Hola, mirad o que atopamos. Unha ferreña, pero o tempo xa pasou por ela, eh? Ao collela escoitamos algo raro. Sabes algo disto? Que imos saber, pero que misterio. Encántame os misterios. Onde atopastes iso? Pois por alá, e ten terra da eira, porque que vostede saberá. Va, cosas de antes, pero se queredes saber algo preguntade a Balbina, ela sabe moito desas cousas. Balbina? En serio quere que falemos con Balbina? Se ela sabe algo, temos que preguntarlle. Balbina, hola. Hola, boa tarde. Mire, Balbina, saberá algo desta ferreña? Atopámola no chan, cuberta con terra da eira. Deixade a falar. A eira, a eira, cantos pasos, cantas voces. Esa ferreña ten historias que non se contan, escóitanse. Historias que non se contan. Historias? Iso suena raro. No banco de pedra ao preto da lareira as ferreñas soan para que se escoita e vós igual escoitades máis despacio. Demasiado misterio hasta para min. Xa sabedes o que tedes que facer. Agardo que descubrades algo increíble. Eu marcho, ti quedas? No banco de pedra, que quere dicir? Mirade, eu non podo quedar, pero preguntádelle a Catuxa estes a ver se os din algo. Ata mañá. Estamos seguros de que aquí, non? Ten que ser. A ver, collemos a ferreña entre todos. Escoitades iso? Non é o vento. Parece unha voz, unha muller cantando. En aquel banco, preto da vella eira, os ecos do pasado cobraron vida. Mulleres de mans fortes e voces firmes, guardiáns dun tempo onde a memoria era cantada. Son elas? Como que quen son? Poderían ser calquera. Mirade como se moven. Pois creo que non son quen, son o que fomos. E con esa sinxela frase, Elena descubriu moito máis do que nunca pensara, o que fomos e o que seremos. Balbina, vimos algo, non sabemos como. Xa sabe, hai moito que explicar. O que escoitasteis da eira foron as voces das que nunca morren. Elas viven en cada cantigas de Neprao. Pero por que ninguén fala disto? Si que se fala, hai moita xente ocupada dende hai moitos anos en recopilar todas estas contigas. Eles están aí para os que queren escutar. Como os que viñeron o outro día. Como nós que fomos coa escoitar. Pois é hora de mostrar aprendiz. Así da festa, vi un instante que ao final non era nada arrepiante. Esta cantiga fala dun tempo que non queremos esquecer. E a nosa vida volve cantar. Polas que cantan agora, polas que canten mañá, baile vostede, señora, e vene, vai, e vene, vai, canta filla e canta nai. Agora cantamos todas. Agora ningunha cala, que medre a nosa lingua, que medre a nosa fala, e. Un pobo que canta. Este pobo nunca morre, este pobo nunca acaba, e vén e vai, e vén e vai, canta filla e canta nai. Aí vos vai a despedida. E non é para marchar, é para darlle a pandeireta a quen a queira tocar, e vén e vai, e vén e vai, canta filla e canta nai. As voces do pasado e do presente uníronse nun só compás, e así a vella Balbina viu coma os ecos das mulleres que foron volven resoar na eira, nas prazas e nos palcos. Traendo todos aqueles saberes e xeitos de vida dos que aprender no presente e cos que construír un futuro, porque os pobos que cantan nunca morren.